O goberno do Dr. Negrín anunciou ao goberno de Francia que as forzas que constituían o exército de Cataluña sufriran máis de 80.000 baixas e que se repregaban cara a Francia, onde chegarían canda máis 150.000 persoas. Pero as novas dos bombardeos, do ametrallamento dos povos, fixo que localidades enteiras se baleiraran e que os seus habitantes se uniran aos que se repregaban e trataban de entrar en territorio francés. E así como máis de 500.000 de refuxiados atravesaron a fronteira como un xigantesco alude, quedando rebasados todos os cálculos que se fixeran. Meu querido amigo e presidente, por circunstancias especiais, tiven que encargarme da dirección do SERE. Quen tiñan méritos indiscutíveis para ocupara non quixeron impoñerse ese sacrificio. Non foron os meus os que me trouxeron a este posto, pero por aí toda a vontade, que non é pouca, o servicio da causa que vimos defendendo dende hai tantos meses. Estiven en Burdeos unha semana ocupándome dun embarque para Santo Domingo e ao meu regreso atopeime co secuestro de toda a documentación e pesou sobre min un traballo tan excesivo que me impediu o deber obrigado de cortesía de comunicarme con vostede inmediatamente. Prégolle moi encarecidamente me preste o seu valioso apoio no desempeño desta espinosa misión que pesa hoxe sobre min. Encarguéme da dirección do SERE no momento máis difícil, pero como todo sacrificio, aínda o da miña vida, paréceme pequenos e útil aos meus compatriotas. Estou contento, moi contento, e se algúns poucos queren poñerme pedras no camiño, sofrerán o maior dos desenganos. Debemos asegurar a entrada nos campos de concentración dos nosos representantes para poder, de viva voz, levar o ánimo dos alí albergados o interese vivísimo que os SERE ten en atendelos, dentro das súas limitadas posibilidades, facer o censo profesional de todos para poder xestionar a súa colocación en fábricas, talleres ou en traballos agrícolas, mellorar o seu estado sanitario e, nunha palabra, darlle o calor de irmáns da que tan necesitados están. Non me sinto ofendido cando os meus compatriotas que sufren tantas penalidades nos campos de concentración me censuran acremente ou me insultan. Incluso desculpo a injustificada censura que dirixen a titánica obra do SERE, porque descoñecen cantas dificultades atopamos para poder emigrar os nosos compatriotas e que son miles as persoas que nos escriben diariamente e as que temos que atender. Teño que ler centos de cartas cada día, o que ás veces contribúe a que non se lles preste a debida atención. Quen medite un pouco sobre o ímprobo do noso labor darase conta de que non podemos escribir cada día a todos nin darlles satisfacción como sería o noso desexo. O problema é de difícil solución e hai que acostumarse á idea terrível e dolorosa de que non podemos atender a tantos miles de compatriotas que se atoparán desamparados. Logramos enviar a América un total de 14.500 españois e organizar os servicios de axuda noutros países, gastando nesta tarefa un total de 130 millóns de francos no curso do último ano. 18 millóns foron gastados para dotar de roupas aos españois que se atopaban nos campos de concentración. Actualmente estamos outorgando subsidios mensuais a unhas 800 familias e atendemos en forma irregular a unhas 2.000 máis. Estamos cubrindo os gastos de 2.500 lisiados na guerra, albergados no domicilio de familias españolas, pagadas polo SERE para realizar esa misión. Nada máis, amigo Orna, o destino impónnos a todos estes sufrimentos e penalidades. Hai que sobrepoñerse a eles, facer o ben, axudar no posible aos nosos compatriotas, pensen políticamente como pensen, e o tempo encargarase de facer xusticia o que foi o servicio de evacuación de republicanos españoles que fixo, con todos os seus defectos, un labor magnífico sen precedentes na historia das emigracións políticas. Eu continuo na sección de emigración sen decidirme a embarcar. Seguramente faredes vos a viaxe sós, e estando ti en México combinaremos o mellor modo de arranxar as nosas vidas e as das nosas familias para o futuro, xa que pensar en ir a España é un disparate, segundo eu entendo. En carta que recibín de Maruja, a situación non é nada grata, pero antes de sacalas dali hai primeiro que asegurarse de que se conta cos medios para atendelas. Foron clausurados todos os organismos rojos por orde do novo goberno. Esta vez de maneira definitiva, non voltaron traballar máis. Quedaron suspendidos os embarques e moitos elementos comenzaron xa a disgregarse por diferentes provincias francesas, temerosos quizá do que se aveciña. Pola policía francesa fíxose unha gran redada de refuxiados españois que foron trasladados a campos de concentración e esta persecución de rojos acentúase a medida que as tropas alemás avanzan. Querida Consuelo, confirmo a miña postal. Continúo sen novidade. Bicos para todos do teu irmán.
O aspecto de Burdeos traíame á memoria escenas semellantes da nosa guerra civil. Afluían refuxiados por todas partes. Caída París, que se podía facer? A derrota era total e irreparável, o confusionismo inenarrável. Levábamos día e medio sen probar bocado. Novamente atopei alí, no Sere, o meu amigo deputado a Cortes, Viana. A providencia puña sempre nos meus camiños de salvación a esta excelente persoa. Supliu as doridas ingratitudes que colleitara en quen menos o esperaba, porque apenas o coñecía antes do exilio. A amizade e a bondade humana concédenos estas consoladoras compensacións e sorpresas. Non volvín saber del despois daqueles días, e o meu recordo emocionado seguirá o mentras viva. Isto que nos pasa aos españois republicanos é tremendo e máis tremendo aínda o de Francia. Que desastre. Teño reservada unha habitación para Méndez Aspe, ministro de Facenda. Tome a vostede. A él non lle faltará o aloxamento. Está pagada durante 5 días. Descansen vostedes e mañá dese unha volta por aquí. Viana tendeume enseguida. Pasamos revista a situación, angustiosa. Non había nada que facer. Francia, militarmente, desplomábase. Os alemáns non tardarían en chegar. Rumoreábase o armisticio. Que outra cousa cabía? Indo o noso problema, o dos españois, Viana foi tallante. Embarquen, váyanse a América, abandonen Francia, que será ocupada sen que nos traia boas consecuencias. Non deben dubidalo. No porto está o Cuba, zarpará dun día a outro para Santo Domingo. Reserveilles os billetes de balde e pasaporte da Embaixada Dominicana. Deben apresurarse a resolver. Eu ireime de Burdeos cando menos o pense. Trasladado de París a Burdeos o 12 de xuño na compaña de Pastor Candeira Álvarez e da señora dona Isabel Napal Mur, que vivía con nós e que ten o seu marido Juan Romero Montesinos, preso en Valencia, decidimos quedarnos alí cando a cidade foi ocupada polos alemáns, pois eu cría que era o meu deber continuar atendendo a moral e materialmente os refuxiados. Aquí sigo con Ale, sen saber que rumbo tomaremos. En canto saiba algo concreto, escribireiche. 1000 bicos e apertas. Na zona francesa actúa sen freo a policía da España franquista apoiada por elementos uniformados do exército de ocupación. Non temos amparo de ningún xénero, sobre todo na zona ocupada. Nin sequera nos queda o recurso de facer coñecer esas atrocidades ao mundo. Cando a falange española detivo os primeiros concidadáns, alarmámonos un pouco, sen embargo, excesivamente confiados, permanecemos en Burdeos. O 16 de xullo tive en confidencia de que a falange me buscaba, pero ignoraba o meu enderezo. De acordo cos meus amigos, a noite daquel día dormimos todos en diferentes hotéis. Ás 6 da mañá do 17, 10 alemáns presentáronse no meu domicilio para determe e deter os meus amigos, a min como deputada a Cortes e como exdirector do Sere. Afortunadamente, como dixen antes, non nos atoparon. Cometemos a torpeza de mandar a señora Napal ás 8 horas a ver que se ocurría algo. E o que ocorreu foi que quedou detida. Despois de interrogada foi conducida a prisión, utilizándoa como cociñeira. Fatigados de corpo e espírito, viñemos a repoñernos nesta vila de montaña de Lalubesc, onde nos propoñemos permanecer mentras non poidamos emigrar, sen novos acontecementos non nos obrigan a cambiar de residencia. O meu gran amigo don Manuel Portera Valladares infórmame de que o goberno dos Estados Unidos de México encárgase da nosa evacuación, pero, segundo el, é indispensable solicitalo a fin de ter a documentación declarando a inmigrabilidade. E por iso que me permito molestalo, co rogo de que acceda a nosa petición de emigrar a México na primeira expedición. Navegando xa en mar aberto, sentímonos sacudidos por un repentino e coincidente entusiasmo. Comezamos a berrar, a saltar, a abrazarnos. Non podíamos crer que por fin estábamos abandonando Europa. Íamos camiño da liberdade, e entón a liberdade chamábase América. Para axudar os pasaxeiros do Alsina detidos en Dakar, Alejandro Viana fixo o reparto de 100.000 francos coa escrupulosidade contábel de costume dele. É case seguro que nesta semana sairemos para Casablanca e de alí ven a Río e Bos Aires ou a Martinica. Ale e máis eu estamos moi ben e moi animados coa esperanza que temos de chegar a América. Xa ninguén tiña ali a menor esperanza de embarcar. Como ían conseguirse nunhas horas tantos permisos que tiñan que vir de Lisboa? Todos estaban abandonados, botados polo chan, coas caras demacradas por ter pasado a noite en vela. As mulleres choraban desesperadas. De súpeto,
Abriuse violentamente a porta do pabellón, entrou un home saltando e dando berros, axitando na man un papel. Xa está, a embarcar todo o mundo. Están concedidos os permisos para todos. Un deputado galego, que era dos que agardaban no pabillón e puxera a véspera un cable a un amigo seu en Lisboa, acababa de recibir contestación. Aquelo foi a loucura. Os homes berraban, as mulleres rían e choraban ao mesmo tempo. Todos estamos impacientes e todas as miradas concéntranse cara ao poniente para ver terra. A media tarde aparecen entre as nubes as cimas das altas montañas de México e todos arremoiñámonos no castelo de proa. Pouco a pouco vanse perfilando as montañas e coménzase a dibuixar a costa baixa de Veracruz. Sobre o peirao exterior, moita xente saúdanos con panos. Barcas de pesca con motor pasan preto de nós saudándonos con berros de «Viva a República!» ou «Entrades en terra libre!», que nos contestamos con outros de «Viva México!», que nos veñen os beizos en decatármonos. Achegámonos ao porto e atracamos despois dunha curta manobra. Tírase a ponte volante que queda colgada ao lado do barco e por el suben as autoridades sanitarias e algúns policías. Son as 5:30 da tarde. Faleceu, en México, o noso grande amigo e correligionario don Alejandro Viana, deputado de Izquierda Republicana por Pontevedra. Enfermo dende había tempo, non por iso deixou de traballar, incansável e activo pola causa. O señor Viana era moi querido e respetado, e o seu falecemento produciu unha gran dor.